Pois eu creo que xa estaría, Hala, a buscar vídeos. Como lo ves? Ben, non? Tenía sensación de estar en África. Ahora podes poñer o vídeo, Mentre vai secando eso. E de paso cambia yo aceite ao coche. Pon o vídeo que ten que entrar Pepe porque hoxe vos traio un reto. Tendes que probar a facer algo así como isto, vale? Que o vexades ben, pode ser esta modalidade, esta outra que tamén me gusta moito, isto pode ser... A ver. Sabes que pareces ahora mismo Pavarotti? Mira, xa me enchaste Parece la Pavarotti pelota. coa barba e o traxe canta aí. Dios, Dios. Sálete de aí. Espera, veña. ¡Aló!